satisfacción moi especial estar hoxe aquí e poder expresar o noso agradecemento aos membros do xurado e ás asociacións e persoas que fan posible esta nova edición dos Premios Follas Novas. Gustaríanos, antes de nada, compartir este premio a promoción da lectura cos outros finalistas, a revista O Papagaio e as Comadres das Letras, proxectos únicos e necesarios. Espazo Lectura é un proxecto cívico que ten a súa base na implicación e no esforzo do voluntariado e que ven desenvolvendo un intenso labor ao longo destes 16 anos de vida. Un proxecto no que o libro e a lectura en lingua galega teñen un papel esencial e están coidados con mimo e presentes nas máis de 100 actividades que desenvolvemos ao longo de cada tempada. Confesamos que nos sentimos moi orgullosas e orgullosos da dinamización lectora que levamos a cabo en Gondomar e no Barmiñor. Gustaríanos que o traballo diario de Espazo Lectura puidese ser un posible paradigma de actuación para a dinamización lectora en lingua galega. Non queremos esquecernos de darlle as grazas aos nosos socios protectores, as autoras e autores, contacontos, compañías teatrais e musicais, librarías e institucións que enriquecedes o noso proxecto coas vosas aportacións. Parabéns tamén para todos e todas vos. Este proxecto goza de moi boa saúde e ten novo equipo directivo que continuará desenvolvendo o labor iniciado no ano 2006 e promovendo iniciativas como o Museo do Conto, que integra a Casa da Lectura e para o que contamos co compromiso e colaboración do Concello de Gondomar. Tamén continuaremos proxectos ilusionantes como o documental A Rebelión da Lectura, que relatará a historia e a esencia da asociación. Continuaremos buscando espazos de encontro, amizade e socialización alrededor dos libros. Espazos nos que os adultos, os nenos e nenas, os mozos e mozas, as familias e todas aquelas persoas que o desexen poidan tecer unha sociedade o máis libre, crítica e creativa posible. A nosa ilusión é contribuir a que todas as galegas e galegos poidan desfrutar dos enormes privilexios con que a lectura agasalla as persoas que fan dos libros un elemento importante da súa vida. Moitas grazas.